Bueno, voy a gravar un vídeo explicando o funcionamento da barra. Temos esta libreta que pon aquí barra, é de tapa dura e comprei así danés porque é máis fácil de manexar as follas. Aquí en a primeira página de instruccións de barra, que por suposto que non se lee, a hora de apuntar. Data, aquí apuntamos a data. Por exemplo, agora non habría que apuntar esta, vale? Habría que apuntar 29 de xullo de 2026, porque é o día no que estamos. Produtos que se venden, que veñen basicamente desta nevera que reciclamos no seu momento, marca C. que non vou mencionar. Tamén hai infusións, refresco, mosto, bubela, etc. O refresco refírese a este refresco Bold Heart, todo o que aquí é ecolóxico. Ora, co cambio climático, se hai que morrer de sede, polo menos facelo eticamente. Temos temos a Palestina Cola, neste caso habería que apuntar Palestina. Temos zumes, temos as bubelas, artesáns. Anotar o xénero, é dicir, refresco, que se refere ao Bold Heart. O que non apuntar son os sabores, non é necesario. Tanto para os refrescos funciona como para as cervezas. Por certo, a torrada e a miñá son sen gluten, dúas columnas socias e persoas non socias, ten diferentes precios. E as persoas non socias ten este columna. Se ven, por exemplo, unha persoa que é socia, apúntase aquí na columna de socias. Se ten unha persoa que non é socia, apúntase aquí, non socias. Os precios, fácil. Os precios temos aquí, se damos a volta, vemos os precios. Temos aquí unha oferta maravillosa dos mostos para socios e non socios. Se o poñemos de non socio e danos o precio do socio, hai unha falta e un deber de 20 céntimos, entón non saen as contas. A Palestina Cola falta por incluíla aquí en bonita letra. Agora, collo esta perspectiva para que vexades esa barra, reciclámola tamén na Fontana, onde pinchaba o DJ Fran, un mítico sitio un lugar de Lugo que había, así de música alternativa, por exemplo, Fiti Fitipaldis, que era Galax Punk. E aquí á esquerda tamén é unha cousa que instalamos, luz, porque senón non se ve. Vemos a diferencia, aquí non se ve ben. E tal, entón dá luz. Sen luz non se ve, con luz vese. Unha aconsellable casa que as persoas que se sirven que non saben do complexo funcionamento da barra, sexan elas quen se nota. E até aquí eu creo que máis ou menos se entende que é duro de segundos. Primeiro que esta nevera ten luz aquí, que está bastante guai, non? Eu sempre procuro poñela porque, dá un aspecto así chulo. Aí está o C. que non quería pronunciar. E xa rematando, que pasa cando consumen algo e queren deixar, algo de propina? Non vai aquí, vale? Bote solidario Adreira. Metémolo aquí, o sobrante. Cando fai falta de diñeiro para comprar cousas de barra, temos estes sobres. O ticket e o nome da persoa que adquire a compra. Que indique se quitou de barra ou se o puxo do seu bolsillo. Hai erros, neste pequeno período hai erros. Por exemplo, vemos aquí 16/7, tachado. Está tachado aquí unha serie de venta de produtos. Poderíamos pensar, aquí tal, é un traslado disto a isto. Entón aquí está ben contabilizado. Non, nada máis lonxe da realidade. As contas, inventario e as contas non saen. E con isto remataríamos.